Uns 345 corredores, un número lixeiramente superior ao de edicións anteriores, participaron onte domingo no Trail da Cidade. A saída da proba, a primeira das 5 das que consta este ano o circuito Arousa Revolution Trail Series, tiña lugar nas inmediacións do concello. Nesta ocasión o tempo non foi condicionante e a proba discorreu con toda normalidade, sen incidente algún de consideración. A carreira na categoría masculina estivo encabezada dende os primeiros kilómetros polos principais favoritos, que marcaron un ritmo alto de inicio, provocando os primeiros cortes co resto de participantes. A vitoria final nesta categoría foi precisamente para Carlos Lorenzo, do Portosín Runners, cun tempo de 1 hora 12 minutos e 9 segundos. Por detrás dela, tan só 24 segundos de diferenza, Víctor González, do Lodeiros Trail, e a 26 segundos entrou Óscar Brión, do Máxico Masaxe Esquico. En canto á categoría feminina, a gañadora foi Verónica Calvo, do CDM Vértice, que entrou na liña de meta cun tempo de 1 hora 27 minutos e 10 segundos. En segunda posición entrou Elena Matalobos, a máis de minuto e medio, e a terceira praza foi para Alina Cimpeán, que parou o reloxo en 1 hora 32 minutos e 15 segundos. As próximas citas do circuito serán o Trail de San Isidro, na Pobra, o día 16 de febreiro, en Porto do Son o 15 de marzo e o de San Lois en Noia o 19 de abril, para rematar de novo en Ribeira co Ultra Trail do Barbanza de 42 km o día 10 de maio.